Son Daria Shornikova, para poñer ben o acento como digo hielo en galego. Son de Rusia, de San Petersburgo, e levo 1 ano e medio estudando galego. Teño un problema. Estou facendo unha traducción do galego ao ruso dun conto de Setsusende. A historia é moi sinxela. Un rapaz ven a un bar e pide a camareira un té. Di, quero té. E pasados uns días acaba dicíndolle, quero té, porque está namorado. Non sei como traducilo, porque té infusión en ruso é chai, e té a ti é тебя. O galego e ruso son as linguas moi distintas, pero en algúns puntos sí que coinciden. Por exemplo, un fraseoloxismo para dicir nunca en ruso é после дождичка в четверг, quere dicir despois dunha choiva o xoves. O galego ten a semana de 2 xoves. O que mola máis do galego é que a veces é moito máis sintético que o ruso. Por exemplo, tedes a palabra luar. Para designar a luz da lúa en ruso dicimos lunny sviet, a luz da lúa. O país galego ten moitas cousas que levan os nomes que inventou a lingua galega e que regalou a outros idiomas. Por exemplo, a ría, a vieira, os tamboriños, a marea. Dadei eu uso a estas, porque son curriñas e son as vosas. Ben falado. Onde están as tripas? A barriga. O froito da cerdeira é a... Elexa. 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 Ves como sabes? Daria Shornikova, esta moza rusa que fala 6 linguas, chegou un día ao traballo pedindo orientación para algúns problemiñas que tiña na traducción do galego ao ruso. Unha persoa que traduce literatura galega ao ruso é como calquera outro importador que ven mercar aquí o noso viño, a nosa moda ou a nosa tecnoloxía da televisión móvil. Galicia ten calidade para exportar e o que se fai en lingua galega forma parte do noso haber comercial. Así que se aos estranxeiros interesa a nosa lingua e o que se fai en galego, que non se diga que na casa do ferreiro coitelo de pau. Abur.